ten case 3 metros, ou sen case. A verdade é que é difícil ata medilo, pero en todo caso vostedes mesmos poden xulgar. Falo de un xirasol xigante en pleno centro da estrada e, ademais, coa particularidade de que está cultivado en unha zona de difícil, lógicamente, acceso para a propia agricultura. Está en pleno centro da estrada, en unha rúa da estrada. Pois ben, esta mesma tarde, as nosas cámaras achegábanse a Tali e o noso compañeiro Anxo González tamén facía de este caso reporteiro para contarnos a historia de este exemplar. Bueno, amigos, pois xa ben, hoxe chegámonos ata a casa dunha veciña daqui da estrada. Estamos aquí con Mercedes, que detrás miña, se fixan, hai un xirasol, e se miran a relación xirasol co meu corpo, daránse de conta que non é pequeno. Que, mira, a cantas persoas lle gustaría ter este xirasol para unha tarde de fútbol e pipas? Porque, bueno, digo-vos unha cousa, xa poden empezar a primeira hora porque iban ter pipas para rato. Entonces vamos a preguntar a Mercedes que é o que lle fixo este xirasol para que medrara tanto. Boas tardes, Mercedes. Hola, encantada de conocele. Mire, o girasol, pois boto e abono de as mondas de patata, as mondas de a naranxa, o zubo tomo eu. E as mondas botas ser ou unha naranxa que se pude, o sea, todo ecológico. Ceniza, a ceniza, todos os desperdicios que pode ter a fruta, pero sin nada de abono de como lle diría, de químico, nada de químico. Todo é natural. E incluso tamén utiliza algún aceite, non? Sí, o aceite é moi bo tamén para os geranios. O aceite ese que queda a veces un pouquinho de aceite, pero non se pode tirar moito. Pero o aceite que queda queimado, pois mezclado con agua, fago un surquiño así con unha paliña e boto yo. E despois rego, claro, por supuesto. Bueno, pois damos fe de que o resultado é obvio, porque vemos que hai un girasol aí enorme. Sobre canto tempo máis ou menos ten este girasol? Pois debe ter 3 meses. 3 meses? Sí, porque cando botamos as primeiras patatas, porque hoxe estaban na segunda cosecha, as patatas enormes, ainda non se abrían na plaza a vender e non se comíamos patatas novas. No, pois vemos que ten moi bons métodos para abonar aquí a hortiña que ten. Despois tamén vou dicir unha cousa. Tamén lle rezo a San Isidro Labrador. Sí, San Isidro Labrador de rezo, porque me parece que é protector da cosecha. Ou miña naiciña enseñoume eso. Entonces, en memoria a ela, pois todos os días lle rezo, dixo, bueno, San Isidro Labrador, dame boa cosecha, e salud para tomala. Claro, fundamental. Bueno, pois agora neste caso si podemos dicir que San Isidro escoitouno, que mirade que xirasol, amigos, non ten desperdicio.